Todos os grupos da Corporación Rianxeira aprobaron por unanimidade o cambio de nome do Polideportivo da Vila, que a partir de agora pasará a chamarse Pabillón Xosé Manuel Abuín Chema. O Concello pretende deste xeito homenaxear o que fora traballador das instalacións deportivas durante anos, ata o seu falecemento a finais de 2020. Cambiarlle o nome ao Pabillón Polideportivo e que pase ter o nome de Xosé Abuín Chema, unha persoa ligada ao mundo do deporte, empregado deste Concello, unha conduta absolutamente exemplar, toda amabilidade, todo compromiso, tanto no seu traballo como tamén no traballo voluntario alrededor do deporte en Rianxo, sexa fútbol, sexa voleibol, sexa a competición deportiva, sempre estaba el cunha cara amável para resolver problemas. A proposta partiu inicialmente do Club de Voleibol de Rianxo, deporte do que Chema era un grande afeccionado. Todos os grupos ratificaron o seu apoio á homenaxe póstuma a este veciño que se gañou o afecto de todos os rianxeiros. A través do equipo de voleibol, do Departamento de Deportes, levado despois ao pleno, trasladado por Rianxo en Común á Xunta de Portavoces, todos coincidimos en que debe ser unha honra para nós que leve ese nome.